E hoxe temos que ir ao teatro, unha función moi especial esta tarde ás 7:30, atención ao horario, e para público a partir de 2 anos, por eso ese horario tan especial, comeza en Culleredo o Festival Galicreques, 30 anos xa dun festival que ten ao público totalmente rendido e que demostra, tras 3 décadas, que este tipo de teatro é moi especial e ten o favor precisamente da audiencia. A persoa que está detrás de todo isto, hai 30 anos, pois xa se propuña leválo adiante e o conseguiu. É Jorge Rey, que neste caso é o director de Galicreques, unha persoa con moitísima experiencia no mundo escénico en Galicia e especialmente en este tipo de teatro de bonecos. Jorge Rey, que tal? Moi bo día. Hola, bo día. Unha auténtica honra poder contar outra vez con Jorge nos micrófonos de Radio Culleredo para falar neste caso dun éxito tremendo, 30 anos de Galicreques, non? Sí, 30 anos que pasaron rápido. Seguro, rapidísimo, porque quen diría, non? Hai 3 décadas estamos a falar do mesmo, do mellor teatro de Monicreques en Galicia, non? Sí, a verdade é que o festival reúne a compañías de moitas partes de diferentes continentes e países e tamén de moitas formas diferentes de entender o teatro de bonecos, non? E de presentar propostas moi diversas. E cando hai eso, pois 30 anos pasaba pola cabeza levar a cabo o festival, que moveu a Jorge para fundar o festival? Bueno, a necesidade de ter unha fiestra aberta das cousas que estábamos facendo aquí e tamén compartila con cousas que viñan de outros lados, ¿no? O festival posibilita que as compañías de Galiza pois teñan máis visibilidade e ao mesmo tempo tamén nos brinda a oportunidade de poder ver o traballo de compañeiras e compañeros de outros lugares que é un festival tamén como un encontro, ¿no? Donde se comparte, se debate e enriquece moito, nos enriquecemos todos os que veñen e os que estamos aquí, ¿no? E esperabades esa acollida e poderse manter tanto tempo? Bueno, a verdade é que cando empezas no pensas en no tempo que vas a estar, ¿no? Empezamos o proxecto, cada ano foi medrando, tivemos por sorte moito apoio do público, empezamos tamén co tempo a ter moito apoio das institucións e entón, si, hoxe en día pois podemos decir que é un referente para o teatro de bonecos e figuras non só de Galiza, non, sino a nivel do Estado e de Europa. E xa que falas de Galicia, xa que falamos deste tipo de teatro tan especial, como estamos de talento en Galicia en canto teatro en xeral, pero sobre todo en canto teatro dos bonecos? Pois a verdade é que estamos moi ben, temos a sorte de contar con compañías que xa levan 45 anos en riba do este nivel teatral facendo espectáculos como Monicreques de Cucas ou outras con 40 anos de trayectoria como Títeres Cachirulo, Tanxarina, Viravolta, compañías con un longo recorrido que interveñen moito en festivais nacionais e internacionais, pero despois hai outra camada de xente, rapazas e rapaces que agora están entre os 40 e os 40 e pico, que compañías como Títeres Alacrán, A Xanera do Maxín, Trécola, que son compañías que tamén xa teñen un longo recorrido, tamén están pisando forte, e despois hai outra de xente que está entre os 20 e os 30 que están presentando espectáculos como Nauta Teatro, que va a estrear neste Galicre, que é un espectáculo moi especial de marionetas de xeo, que digamos que nos están marcando que hai unha continuidade, cousa que é moi enriquecedora, ¿no? E garante pois unha continuidade do teatro de bonecos a un alto nivel como o que ten Galiza. O festival evidentemente trae o mellor, non, do teatro de Monicreques a comarca, e imagino que cada ano, claro, que o listón está alto, é complicado, non que non vais ese listón, hai moitas compañías, pero imagino que a organización ten un reto importante en cada edición, non? Sí, por sorte, como xa hai unha longa trayectoria,
pois hai espectáculos que queríamos traer fai 2 anos, non pudo ser e os podemos traer hoxe, non? Despois tamén, como as compañías participan en moitos festivais e eventos pois estatais e internacionais, sempre hai propostas, non? Pois vin tal espectáculo interesante por isto outro, entón todo eso se va, digamos, registrando e temos aí, bueno, pois un pozo importante de espectáculos e de propostas. O que intentamos sempre é que haxa variedade, ¿no? Ter, bueno, pues, ter cousas máis tradicionais, ter cousas máis modernas, ter cousas que fan mistura. Sabes que este tipo de arte un arte que bebe pues da pintura, da poesía, da arquitectura. Entón ten moitas variables e esas variables son as que temos que intentar proponer para que a xente poda disfrutar de toda esta riqueza, non? E esas variables, Jorge, entendo que tamén implican evolución. Supoño que o arte dos monicreques tampouco se queda estancada, é dicir, que vai variando e supoño que se vai actualizando, ou non? Sí, como todas as artes, ¿no? Hoxe podemos ver que espectáculos nos que a incidencia da música, da danza, do teatro físico ou as sombras, a iluminación, a iluminotecnia, en fin, todo pues, xoga papéis relevantes. E si hai muitísimo máis espectáculos onde todas estas cuestións se misturan, ¿no? Aparece tamén moito pois a tecnoloxía, a robótica, en fin, é un teatro que non deixa de medrar e de sorprender, ¿no? Tipos encontrarte de marionetas pois feitas, construídas en madeira ou de cartapesta, de cartón fallero ou pois como esta que te comentaba, unha marioneta de xeo, non? Que de repente un urso que durante o transcurso da obra se va derretindo, non? O sea, xa non te podes, sempre nos sorprendemos nos mesmos das cousas que facemos, non? E que fan as compañeiras e compañeiros, claro. A Jorge Rey, cando fala, se lle escoita con paixón. E imagino que isto é o que move, non? A levar tantos anos vencellado ao teatro e a este tipo de teatro. Por que aos bonecos e por que non outro tipo de expresión artística, Jorge? Bueno, non sei, a mí estou moi por aí, pero sei o que pasa é que é un teatro que conectas moito co público e ten unha dosis de devolución moi grande, ¿no? Estamos moi cerca da criatura, do neno, é un teatro de xogo, é un teatro al que temos xogado, temos feito todas e todos, non? Animando o que sexa, non? Un trozo de madeira, unha figurita, un boneco, non? E cando eso o sigues facendo e van pasando os anos e sigues con esa cuestión, hai unha enerxía, ¿no? que nos sostén e desde logo tamén o que pasa é que a mí me divirte moito, non? O que fago, entón pois é unha forma de vivir e encima pois o paso ben, pois que máis podo pedir, non? Non é un reto moi grande dar vida a un boneco a pues, algo a priori sen vida? A mí me parece como máis difícil, xa me parece difícil ser actor ou actriz e meterse no pel de outra persoa e sair e representar un papel, pero é que dar vida a un boneco a mí me parece aínda moito máis difícil, porque o boneco en teoría non ten expresividade e toda esa expresividade xestual e sonora ya ten que dar a persoa que está detrás, non? Ou debaixo, dependendo. Eso para mí me parece un reto artístico tremendo. Sí, tamén, vamos a ver, hai unha parte que ten que ver con el talento ou el duende, ¿no? Como se di na música, ¿no? Artístico, e outra parte que tamén ten que ver ca formación e con la preparación para o que vas a facer, ¿no? No caso dos títeres hai que ter en conta que os bonecos son inequívocos. O sea, ti cando vas ao teatro, pues aparece un actor e di
eu son Hamlet, ¿no? Y el público mira y dice, bueno, ti dices que eres Hamlet, pero nosotros vamos a ver lo que faz si nos convence, si te creemos que eres Hamlet, ¿no? En cambio, con teatro de bonecos e figuras non hai lugar a esa pausa, ¿no? Sale un boneco e di, eu son Hamlet e es Hamlet, xa está, ¿no? Son, digamos, como son personaxes de psicología inequívoca, ¿no? Entón, eso facilita moito el discurso, ¿no? Despois os títeres, salvo raras excepcións de montaxe, bueno, pues teñen outras cousas, ¿no? Teñen que ser máis dinámicos, non poden aguantar textos moi longos, necesitan esa versatilidade de rapidez nas accións, e despois, como son moi conceptuais, están moi ligados ao que é esa poesía, ¿no? E a poesía, como sabes, é algo que, bueno, nos entra e xa está. Non sabemos por qué, pero nos conmueve, ¿no? Como personas, nos toca sempre, ¿no? Esa fibra precisamente as tocan os bonecos, teñen esa capacidade e os seguro se vai notar. Comezamos en este caso en Culleredo con os chilenos Candelilla, con Cuiche Sueño Mapuche, que lle dirías á xente que esta tarde se dé a prisa porque non se poden reservar as localidades, hai que ir e facer cola para non quedarse fora cando se peche o aforo, cando se encha pois o aforo e non se poda, non caiba máis xente. Que lle dirías á xente para que vaya esta tarde? Pues nada, que se den prisa, que lleguen ahora, porque van a disfrutar con un espectáculo de una compañía de Chile, una compañía muy importante, porque una compañía que este año recibió una mención especial de la UNIMA, de la Unión Internacional de Marionetas, en el Congreso de Japón, y es una xente que traballa unas historias tradicionais, que son tamén moi cercanas a nós, porque son historias populares y con una estética bueno, pues del pueblo mapuche, que es muy atractiva, muy colorida, ¿no? Y lo van a pasar muy bien. Una hermosa historia de títeres Candelilla que nos visita de Santiago de Chile. E que, por certo, para público a partir de 2 anos, para público familiar, e aí os papás e mamás que, bueno, avós ou familiares que leven ao público infantil, o mellor aí se enganchan a un teatro que o mellor pensan que non é para eles, pero que sí que o é tamén, non? Sí, eso xa fai anos que esa barrera, por sorte, xa pudimos pasar, ¿no? O teatro de bonecos nos sorprende y se disfruta tanto, es un teatro sin edade, ¿no? Y o máis agradable cando ti ves que de repente no están as nenas, unha nena, un neno mirando a súa nai, o seu pai, o seu avó, como se están rindo, ¿no? de una acción que fan os boricreques, ¿no? Y eso es interesante tamén, esto de ter actividades culturais que se podan compartir, ¿no? Que no es, ¿no? Para, ala, venga, ahí te quedas saltando en el saltador gorila, ¿no? Son espectáculos para compartir y para divertirnos, ¿no? Remato, Jorge Rey, artífice deste festival, que leva moitos anos consagrado, decía eu, con esta paixón que ten por o teatro de bonecos. Aquí vai haber xubilación ou non? Ou non a contempla nunca, Jorge? Bueno, de momento non. Eu xa pasei a edade da xubilación, pero de momento pois no, pues vamos continuar, y sí, en algún momento, como todos, pues hai que tamén deixar paso aos que veñen detrás. Por sorte, o Galicreques ten un grupo de xente nova moi importante na organización, que son os que realmente corren e fan a maior parte das cousas, ¿no? Aunque eu sexa, pues, digamos, a cara visible. Pero, bueno, pues mientras estemos ben, pues seguiremos, claro que sí. Eu decía, é unha palabra, paixón polo que se fai. Unha honra, Jorge Rey, poder contar con o artífice deste festival de Galicreques, de novo en Radio Culleredo. Moito éxito, moitas grazas. Bueno, moitas grazas a vos, e quedamos todos convidados para hoxe a ver Cullen Sueño Mapuche de Chile. Un saludo.